Boa tarde a todos e a todas. Creo que estamos, sí. Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal do Concello de Carballo previsto para hoxe 27 de xullo de 2026. Na parte resolutiva, o punto número 1, comezar pola aprobación da acta da sesión anterior. Entendo que, de acordo con todos os grupos, aprobamos, polo tanto, o punto número 1 da parte resolutiva. O punto número 2, determinación dos festivos locais no termo municipal de Carballo do calendario laboral para o ano 2027. Aprobación. O dictame da Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais do martes 21 de xullo de 2026 di o seguinte. A presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde de 14 de xullo de 2026, contida no expediente de referencia, cuya parte expositiva se transcribe e é coñecida polos grupos. O órgano competente para propoñerlle á Xunta de Galiza os días festivos de ámbito local resulta ser o Pleno do Concello, a tenor do sinalado na legislación aplicable. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros, 11 ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, propoñer á Dirección Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galiza que as datas correspondentes aos 2 días de festa de carácter retribuído e non recuperable no ámbito municipal do Concello de Carballo para o vindeiro ano 2027 sexan os días 24 e 25 de xuño, xoves e venres, festas patronais de San Xoán Bautista. Non sei se os grupos queren dicir algo, entendo, para unanimidade, polo tanto, apróbase o punto número 2 por unanimidade. O punto número 3, revisión de prezos aplicable no contrato administrativo mixto, servicios enerxéticos e mantemento con garantía total das instalacións do alumeado exterior mediante un contrato mixto de suministro e servicios do Concello de Carballo. Aprobación da modificación número 14. O dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial e Contas do martes 21 de xullo de 2026 di o seguinte. A presidenta dá conta da proposta do concelleiro delegado de contratación de 16 de xullo do ano 2026 contida no expediente referenciado cuya parte expositiva se transcribe. Número 15, sí. Había aquí unha errata. Na orde do día aparecía o número 14, pero é aprobación número 15. Modificación número 15. Formalizouse o contrato coa Mercantil Xestión Enerxética e Alumeado Público Carballo UTE para prestar servizos enerxéticos e mantemento con garantía total das instalacións de alumeado público exterior do Concello de Carballo conforme o prego de cláusulas administrativas particulares PECAP aprobado polo Pleno e a oferta presentada polo adxudicatario. Con data 8 do 5 do ano 2025, a adxudicataria do contrato, Ferrovial Enerxía S.A., presenta escrito no Concello de Carballo solicitando a revisión dos prezos da enerxía para o ano 2024. Consta un informe de Secretaría e Intervención Municipal e tamén un informe externo. Sen debate, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG e 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular e PSOE, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar a revisión de prezos do contrato administrativo mixto de suministro e servizos enerxéticos e mantemento con garantía total das instalacións de alumeado exterior. Notificar este acordo á adxudicatoria do contrato e dar o traslado do mesmo ao supervisor do contrato. Non sei se os grupos queren manifestar algo. Sí, boa tarde. O noso grupo vai manter o sentido do voto da Comisión Informativa, que ven sendo abstención. A conselleira delegada de Facenda, a señora Lendoiro, xa na comisión foi explicando estes pormenores, están aí os informes, non temos moito máis que engadir, simplemente é unha cuestión técnica, é unha cuestión que hai que facer cando toca e nada máis. Moitas gracias. Polo Partido Popular. Sí, moi boa tarde. Casi suscribo na totalidade as palabras da señora Vila, non? Nós tamén mantemos o sentido do voto manifestado na comisión na abstención, entendendo que se trata dun tema de trámite e da xestión e é algo que lle corresponde reclamar á empresa como figura no contrato e tal e como se nos explicou na comisión informativa. Por lo tanto, enténdese aprobado o punto número 3 con 12 votos a favor do grupo do BNG e despois 6 abstencións, neste caso 2 do Partido Socialista e 4 do Partido Popular. Pasamos á parte de control, resolucións da alcaldía.
expresamente a Resolución 2078/2026 de 20 de xullo, decreto de substitución nas funcións da Alcaldía dende o día 28 de xullo ao día 9 de agosto, ambos incluídos, é dicir, a partir de mañán. 4.2, resolucións ditadas entre o día 19 de xuño do ano 2026, número 1782, e o día 21 de xullo do ano 2026, número 2102. No punto número 5, acordos da Xunta de Goberno Local, actas das sesións da Xunta de Goberno Local do 15 de xuño do ano 2026 ao 29 de xuño do ano 2026. Puntos número 6 e 7 son rogos e preguntas, que non hai. Polo tanto, pasamos ao punto número 8 e último do pleno de hoxe, que é a renuncia do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, José Rei Torres, ao cargo de concelleiro do Concello de Carballo. Dación en conta. A vista da renuncia formulada por José Rei Torres a súa condición de concelleiro. Non funciona? Sí, por este. A vista da renuncia formulada por José Rei Torres a súa condición de concelleiro do Concello de Carballo e da renuncia anticipada de Yolanda Varela Pérez, Adrián Fariña Vázquez, Uxía García Vilanova, Óscar Álvarez Pose, Raquel Cotelo Varela e José Iván Blanco Martínez, así como no disposto no artigo 122 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral e na instrucción do 1/2025 de 30 de xaneiro da Xunta Electoral Central sobre a sustitución de cargos representativos locais, o Pleno Municipal toma coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por José Rei Torres e a súa condición de concelleiro do Concello de Carballo. Solicita da Xunta Electoral Central, segundo, solicítase da Xunta Electoral Central que expida a credencial acreditativa da condición de electa a favor da seguinte candidata que figura na candidatura presentada por parte do Partido Popular. Dación en conta, pero creo que procede, se me permiten, desexarlle a José toda a sorte no que lle ven por diante, agradecerlle as formas e o xeito de comportarse sempre neste pleno, que eu creo que é algo que nos honra a todos os que estamos aquí, esperemos que siga sendo así, pero neste caso agradecerlle a él personalmente polo seu talante, pola súa forma de comportarse e por sempre haber intentado facer as cousas ben por Carballo. Moitísimas gracias e moitísima sorte. E con todo isto, entendemos rematado o pleno do día de hoxe. Moitísimas gracias. Ahora, José, non sei se José queres dicir algo. Sí. No, queres falar? No. Sí, no, pero se queres falar, fala, claro, sí. Por mí non hai problema, Pois fala. Pois, boas tardes a todos. Pois, tomo a palabra para despedirme. Só quero decir que foi unha honra e un placer compartir este espacio con todos vostedes estes 3 anos. Estou convencido de que todos aquí presentes estamos para intentar mellorar a vida dos carballeses, evidentemente todos desde o noso punto de vista, pero ca mellor das intencións. Este é un traballo difícil, pero pídovos valentía, porque penso que só erra ou non erra quen non fai nada. Desexo-vos moita sorte e acerto a todos, especialmente a meus compañeiros, a Isidro, a Isa, a Sheila, a Bea, próximamente a Lucía, e rematar agradecendo a Rubén, que foi a persoa que me deu a oportunidade de estar aquí. Moitas gracias.